Os veciños da zona chegábanse esta mañá ata este novo composteiro comunitario da illa. Está instalado no Lagartiño e con el son xa 5 os centros veciñais que hai no concello. Algúns veñen con dúbidas, pero a maioría xa tomou conciencia da importancia de separar os refugallos para darlle unha segunda vida. A xente xa ven con moito aprendido da casa porque xa ou compostan porque ten composteiro comunitario, ou xa individual, ou teñen veciños que o teñen, non? E ao final o que lles pedimos aos veciños é que separen ben, que non traian aquí únicamente os restos de comida, todo o que sexa residuos orgánicos, e que unha vez que aporten no módulo, que tapen ben co estruturante. Unha práctica ben coñecida xa por boa parte dos veciños da Arousa. No municipio hai xa 5 anos que instalaron o seu primeiro composteiro comunitario. Este é xa o quinto. Este é o quinto que inauguramos, levamos moitos anos con un centro de proxecto piloto xa funcionando, máis que 5 anos que leva o centro no Naval. E co bo exemplo aprendemos e aquí instalamos entón máis e o vecindario está encantado. A xornada de hoxe serviu tamén para explicar aos veciños a importancia de asumir a xestión dos residuos orgánicos, un pequeno xesto por parte de todos que permite crear compost con aquilo que ia ser incinerado. Evitamos o transporte e tamén evitamos a incineración de material orgánico que non ten sentido ningún, quemar as monas de pataca ou de un plátano, entón este material xa queda aquí e al final sale un abono natural que non contamina, alimenta moi ben as plantas. Esta mañá os veciños da zona xa puideron levar para a súa horta compost como o que a partir de agora vaise producir neste novo centro comunitario.